No seguinte vídeo, imos explicar como realizar en Coja unha devolución dun exemplar prestado. O proceso de devolución lévase a cabo cando un usuario devolve na biblioteca un ou máis exemplares que posuía en préstamo. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja e introducir o noso nome de usuario e contrasinal. Para facer a devolución dun exemplar podemos acceder de diferentes formas. Unha delas é dende a lapela Devolución do menú superior da interfaz. Ou ben, dende o módulo Circulación do menú da pantalla Inicio pulsando posteriormente en Devolución. En ambos os dous casos é necesario introducir o código de barras do exemplar que queremos devolver e pulsar en Enviar. O sistema rexistrou a acción e amosa o detalle da mesma nunha táboa na parte inferior da pantalla. Se se quere devolver máis dun exemplar, será necesario repetir o proceso por cada un dos códigos de barras. Outra forma de facer unha devolución é dende a ficha do usuario. Dende o menú da pantalla Inicio, prememos en Usuarios. Introducimos co lector de código de barras o número de carné do usuario ao cal queremos facer a devolución. Como xa indicamos en anteriores ocasións, se non dispomos de lector de código de barras, podemos introducilo manualmente. Pulsamos en Buscar e o sistema proporcionanos acceso á súa ficha. Unha vez dentro da ficha do usuario, pulsamos na lapela Préstamo. A continuación, no botón Amosar préstamos, para poder acceder aos préstamos que ten ese usuario. Localizaremos o exemplar ou exemplares que queremos devolver. E seleccionamos no check Devolución e a continuación pulsamos en Renovar ou devolver os ítems seleccionados. Como podemos ver, o sistema xa rexistrou a acción. Agora, na columna Devolución, se nos fixamos, en lugar de permitirnos marcar o check, xa nos aparece que está devolto.